A Policía Nacional e maila Garda Civil pescudan o acoitelamento mortal do mestre xubilado e unha das hipóteses que manexan é o roubo. Patrullas, inspectores, forenses e a titular do xulgado de instrucción número 5 de Vigo revisaron o escenario do crime no 9º andar deste edificio. Pois, como ven, un suceso casi incrible, un xubilado vigués, Benito Torreiro, que foi asasinado brutalmente na súa vivenda. Imos analizar todas as claves deste caso da man da nosa mesa de investigación que se acaba de ampliar coa forense Berta Rodríguez. Que tal, Berta, como estás? Boas noites, moi ben. E co subinspector da Policía Nacional, Manuel Alfonso Romero. Que tal, Manuel Alfonso? De novo aquí. Boas noites. Ose repetide los dous na nosa mesa para abordar este crime tremendamente arrepiante, non? Vouvos a pedir, antes de entrar de cheo nel, que me dedes un pequeno titular, os 4 compañeiros que estades na mesa, sobre o que vos desperta este caso. Para nosotros un crimen vehemente e nada reflexivo. Xurxo? Para mí é un crimen que reflexa moi ben a soidade na que viven moitas persoas rodeadas, eso sí, de moitas outras. É dicir, pero un crimen sobre a soidade. Toño? O risco de vivir unha vida real e unha vida cibernética. Os xogos na rede. Eu penso que a utilización das tecnoloxías en red para manter relaciones poden ser perigosas. Pois sabedes que os nosos colaboradores están lanzando moitos ingredientes que pouco a pouco iremos debullando, pero antes de comenzar, se lles parece na casa, imos a ver unha recreación moi completa das horas previas ao achado do corpo deste profesor vigués. O día esmorece na AP53 á altura de Silleda e a Garda Civil activa un control aleatorio na previa do Día de Reis. A tarde transcorre con normalidade, sen incidentes destacables, ata que os axentes lle dan o alto a un Audi A6. Unha parada rutineira que, non obstante, acabará destapando un dos crimes máis violentos da última década. Os mandos do vehículo vai un rapaz novo, apenas 20 anos. O seu nome, ata este momento anónimo, é David Macía. Ante as indicacións dos uniformados, o home detense e baixa a xanela. Finxe tranquilidade, pero non o logra. Os xestos ríxidos e a mirada esquiva fanlle sospeitar aos axentes, que intúen que Macía agocha algo. Deciden baixalo do vehículo e revisan o coche a fondo. A tensión dispárase no ambiente. Macía non ten carné de conducir, nin explicación pro achado dun neceser de cor escura no maleteiro do Audi. Dentro dela hai documentación persoal dun veciño de Vigo, tarxetas de crédito e identificacións médicas que comprometen aínda máis o condutor. Segundo o mozo, trátase de papéis que seu tío lle entregara para que os gardase. Pero as súas explicacións vagas e confusas non convencen os gardas, que se fían do seu olfacto e apreman o mozo. Macía, acurralado, dubida. Con cada resposta frustrada que dá, ábrense interrogantes novas. O rastro da documentación que aparece no maleteiro leva os investigadores a un profesor xubilado co que aparentemente non existe conexión ningunha. Os intentos por poñerse en contacto con este home nas horas seguintes ao control resultan infructuosos. Algo grave está a suceder e unha patrulla preséntase de urxencia na súa vivenda da Rúa Areal. O timbre soa repetidas veces, pero ninguén responde. O franquear a porta do piso que semellaba un roubo muda nun crime arrepiante. Canto tempo levaba morto o profesor e, sobre todo, coñecía o seu asasino. Manuel, acabamos de ver as horas previas ao descubrimento dese corpo nese salón dese piso. Que importante é ás veces ese olfato, esa intuición policial que di que as cousas non van ben, non? Sí, efectivamente, porque todo parte de una patrulla de Guardia Civil que para un vehículo con 4 jóvenes y que ese olfato de esos guardias ve que la persona que conduce es evasiva, miente, dice que usa unas tarjetas que están a nombre de otra persona, en este caso del fallecido, y ese hilo del que van tirando hace que
pregunten a ver qué pasa. Bueno, nos ponemos en contacto con Vigo y vamos a hacer una gestión a ver si esta persona realmente le ha dejado esas tarjetas. Qué importante ese sexto sentido que foi o que permitiu descubrir que había unha víctima agochada na súa casa. Imos a coñecer o perfil deste profesor. Benito Torreiro era moito máis que un profesor carismático. Coñecido en Vigo e no Concello das Neves polas súas incursións na política local. El era moi positivo, era moi alegre e, sobre todo, que lle encantaba eran os nenos. Sempre preocupado por si un neno tiña o suficiente para comer, para desayunar, si podía comprar os libros, si non podía comprar. Era profesor dos meus fillos e cliente meu daqui. Era moi boa persona, moi amable. Sí, moi querido polos veciños e, sobre todo, cos pais dos alumnos e alumnos. O día a día deste xubilado de 69 anos estaba marcado polas rutinas. A súa era unha realidade, un mundo apracible, no que aparentemente nunca había violencia, coa que lle roubaron a vida. E foi unha noticia horrible, porque, bueno, non sei como foi o seu final, pero as horas que el pudo estar aí ou como foi, pero non se merecía Benito nada deso, non se merece nadie, pero el menos.